grande, pero bueno, a nos pareceunos que era bastante grande. Dende logo vai moi guapo. O premio é para Marley, de Alex Prol. Moi ben. Seguimos despois do máis grande o máis pequeno. En este caso chamamos a atención Franchiña de Jenny. Moi ben, Franchiña, que é unha hipopótamo guapísima. Moi ben. Vais a Franchiña. Seguimos agora o premio ao can máis fraco. Que bueno, é un decir. Non o pensamos, pero dende logo iba moi estilizado como o look que nos trae hoxe. O premio para Lusa. Un pouco tímida Lusa, pero sube a Bruno, non hai problema. Moi ben, seguimos agora o premio para o can máis gordo. Gordo é un decir, gordo de fermoso, de lustroso, claro. Pois en este caso o premio vai para Cuba. Para Cuba, que sube con Óscar. Cuba non quere marchar. Bueno, pues agora é o turno do can máis coqueto. Neste caso, o premio tenemos que leve Misca, que ven con Gema. Misca e Gema. Non están Misca e Gema? Aí veñen. ¿Está visto?
ben, pois nada, ahora seguimos co premio a mellor parella, o propietario e a mascota mellor caracterizados. Este vai para Chumi e Nelly Torres. A partir de aquí, a verdad que nos gustó, hay que decir que tuvimos que inventarnos uns cantos premios de última hora porque había xente que creíamos que non podían marchar de aquí así de vacío. Os máis divertidos son Erator con Sara e Esperanza. Podían ter sido os máis románticos, é certo. A Ter non lle gusta chistera, está claro, leva toda a tarde intentando desfacerse dela. E agora que xa tengo premio asegurado non quere saber nada. En este caso, parece que tiña que leválo porque o único animal non can que ven, non sabedes que os que é, para... Perdón. Toño Jurela con Brooklyn e Paco. ¿Quiere volver a subir? Seguimos co premio ao máis salvaxe, que este é para Lord que ven con Encarna. Agora temos o premio ao choqueiro, que non faltan os choqueiros nunca no entroido. Este vamos a dar a Xana e a Emma Franco.
que neste caso ven disfrazado a xogo coa súa propietaria, son Silver e Andrea Coucido. Solo 3 premios para rematar. O seguinte para o máis macarra, que son a parella formada por Diana e Isabel. Moi ben, e xa para acabar, temos un empate neste premio, un doble premio, o premio para os mellores nudistas, que, bueno, mellores en disfraz, pero en decir, son eis, con Marotelo e Mari, que ven con Roy.